Agora que estamos no mes de difuntos e estamos preparando a visita nocturna, caracterizada por Redondela, pois imos falar un pouco do que é a importancia desta data para os galegos, non? Porque non é solamente que sexa a noite máis máxica, porque sexa a noite na que se racha o veo completamente e os do outro lado poden nos vir visitar, senón que si alguén nace na medianoite do 31 de outubro ou 1 de novembro, nesa hora máxica, pois, según parece, desenvolve a capacidade de comunicarse cos mortos. Outra maneira de que se desenvolva esa capacidade pois é no momento de bautizar a unha crianza, se o cura no momento de poñer os óleos, en vez de poñer o de bautizar, pon o da extrema unción, pois resulta que ese rapaz, ese neno ou nena, medra coa capacidade de comunicarse co máis alá. De feito, das últimas veces que falei co meu avó, sí que comentamos cando fomos a un bautizo e estaba o sacerdote a punto de poñer os óleos na crianza e de repente mirámoslo dubidar, e cheirou as mans así e foi mirar donde tiña os aceites e mirou, volveu cheirar, foi o poñer, ainda volveu pensar, ainda foi atrás outra vez e ao final puxollos. Meu avó máis eu estábamos así, porque tiñamos unha mente de ideas parecidas, estábamos así mirando e eu estuve a punto de berrarlle que o pensara ben o que iba a facer, porque non fora a ser. E despois, cando unha vez estábamos comentando, dixenlle, eu estuve a punto de decirlle que tuvera cuidado non fora a ser, dixome el. Eu tamén estaba dudando. Despois contámoslle a criatura en cuestión o que pasara cando se bautizara e enfadouse porque decía, jolín, puidestes meter deixado que así tiña algo especial. E xeño, non sei eu se a posibilidade de ser visitado continuamente por fantasmas sería unha experiencia vital agradable. Pero bueno, vos que pensades? Que iso é posible ou que son cousas de vellas? Mentras tanto, pois para o día 31 en Redondela temos unha visita programada, caracterizada, con un pitoniso que nos vai botar a Boaventura e que vai culminar cunha ceremonia da queimada e con conxuro. Así que animamos vos a que vos anotedes e que nos veñades visitar.